A todo parquiño chega José Samardiño. É que acontece a comezos metade do mes de novembro, o festexo de San Martiño, e con el a cerimonia da matanza do porco, na que non só obtemos todos os cortes e a carne que consumiremos ao longo de todo o ano, senón tamén levanse a cabo certas preparacións ou elaboracións moi ancestrais nas que existe tamén moita ciencia e das que hoxe falaremos dunha delas, a miña preferida. Se queredes coñecer de que vai o asunto e que ciencia se atopa detrás dela ou como a facemos nós, xa sabedes o que tedes que facer. Dadlle porque comezamos! Afondar nas cuestións científicas desta preparación, poderíamos chamar, estaría ben dito, friame procedente das matanzas, tan saborosa, tan maravillosa, pero tan pouco saudable dende o punto de vista cardiovascular pola repercusión que ten nos niveis do colesterol en sangue, nas enfermidades das dislipemias e de todas as persoas con patoloxía cardiovascular que eu coñezo con o nome de roxóns, pero que sei que noutras zonas tamén se coñece cos termos de rixóns, rexóns, roxós e en algúns casos tamén cheguei a ouvir o nome de chicharróns, que para mí é un termo como moi semellante ou moi próximo ao termo en castelán de chicharrones, que son ben coñecidos en Soria e que son máis semellantes aos nosos torresmos que aos propios ou os mesmos roxóns por si mesmos, valga a redundancia. Pois ben, a ciencia que vos quero contar acerca dos roxóns ten que ver tamén moito con os torresmos, porque cando nós na nosa casa preparamos os roxós, ao mesmo tempo preparamos os roxós. Por que? Porque na elaboración dos roxós partimos de un 75% do total dos ingredientes ou tres partes dos ingredientes de carne magra, pouco nobre, é dicir, con maior contido de nervos, de ligamentos, é dicir, esa carne que non se pode aproveitar para facer bifes, filés, ou para facer un guiso, estofados, por ser máis correosa, máis dura de roer. Nós podemos empregar a pata dianteira, o que é o lacón, xa sei que outra xente emprega a pata traseira, o xamón, e que moita xente na matanza emprega outras carnes, outros cortes de carne, tamén pouco nobres, con un maior contido deses ligamentos ou deses nervos, doutras rexións do porco, xunto con unha parte ou un 25% do total de touciño, co seu coiro, coa súa pele e con parte da fibra. Nós empregamos o touciño que recobre o lacón. Noutros casos, sei que se emprega o touciño do lombo, do que parte pode empregarse, que está unido ás costeletas, para levar a cabo o touciño afumado, que se coñece en inglés como bacon. Pero nós, no noso caso, non é así. E digo-vos que facemos uns torresmos e uns roxós riquísimos igualmente, pero deixo-vos aí como comentario porque se alguén pois deixa nos comentarios abaixo, seguramente na súa casa farase doutro xeito. En vídeos estaredes vendo como elaboramos nós os roxós. É unha elaboración moi longa no tempo, pero relativamente sinxela. Consiste en despedazar, no noso caso, a peza do lacón, coller esas carnes menos nobres, con máis nervos, con máis ligamentos, cortalas en anacos de certo tamaño e mesturalas con parte dese touciño tamén cortado en anaquiños nunha panela, nunha pota ou nunha ola cunha cantidade moi pequeniña de aceite ou óleo que nos servirá para rustrila, para frixila, para que derreta a grasa dese touciño e se vai favorecendo a reacción de maillar, esas cores, esos aromas, esos cheiriños tan propios dos roxos. Nos engadimos, ademais, para logo favorecer a conservación na xeladeira, como friame que consideramos que é, unha cabeza de allo con todos os seus dentes
e un pouquiño de sal. Engadímoslle sal para tamén favorecer a súa conservación. Evidentemente, non é un prato saudável e que é para estas ocasións, nestas datas específicas do ano, para tomar certos días e non volver a botar a boca en ningún outro momento do ano pola carga tan calórica que ten. No caso dos torresmos, o que facemos é aproveitar o resto do touciño, cortar tamén anacos e frixilo ou rustrilo noutra panela, noutra ola ou noutra pota, ata que comece a adquirir estes tons dourados a reacción de Maillard, e logo retiramos e deixamos reposar, favorecendo así a solidificación desa graxa, que sabemos que é unha graxa de orixe animal e que se denomina graxa, a diferencia das de orixe vegetal, que se denominan aceites, e que sabemos que, aínda que non coñezamos o porcentaxe de ácidos graxos saturados e insaturados ou dos triglicéridos, que son, xa sabemos, os bloques, non, de os blocos de tres ácidos graxos unidos a unha molécula de glicerol, que determinarán se é un aceite ou unha graxa, e que, por tanto, a temperatura ambiente, uns 20 graus Celsius ou temperaturas inferiores, no caso das graxas, solidifique, quede unha graxa branca e dura, e no caso dos aceites quede pois un líquido dunha cor máis dourada ou cor verde, no caso dos aceites de oliva virxe extra. Agora estaredes pensando: oia, Tatiana, pero no mercado, na época de inverno, eu cando paso pola zona onde están os aceites de oliva, no fondo da botella vexo como un pouso, como un sedimento de cor branca. Por que está a acontecer isto? Se é un aceite e a temperatura ambiente debería estar líquido. Pois ben, pois por esa mesma razón, como non se coñecen o porcentaxe de graxas, falando de graxas, de ácidos graxos saturados e insaturados, de triglicéridos de cada un dos aceites que observamos nos lineais do mercado, hai un intervalo, non mas, se atopades na literatura, nos libros, veredes que cada ácido graxo ten unha temperatura de fusión, é dicir, unha temperatura que a partir da cal comeza a derreterse. Pero se hai unha mestura deles ou hai unha maior proporción de uns respecto dos outros, fálase dun intervalo de temperaturas. Entón, se a temperatura ambiente a que se atopan, por exemplo, no caso que estamos a falar dos aceites, dos lineais do supermercado, esa temperatura está máis próxima ou ao comezo ou ao final dese intervalo de temperaturas de fusión, o aceite estará máis líquido, será un aceite homoxéneo, ou terá parte solidificado, que é o pouso que observades. Do mesmo xeito ocorre no caso das graxas. Observaremos que hai graxas que teñen unha cor branca moito máis duras e graxas que non teñen esa cor tan branca nen son tan duras, dependendo dese intervalo de temperaturas de fusión que estamos falando, que tamén ten que ver con outro concepto das graxas, que é o da consistencia e a súa capacidade de cristalización. Porque, sí, aínda que non o creades, as graxas cristalizan. E cristalizan de tres xeitos. En forma beta, en forma beta prima e en forma alfa. As graxas, que son o que acontece cando facemos os roxóns, cando se someten a un axitado e despois, cando se refrían, refríanse a temperaturas moi axiña, é dicir, baixa temperatura moi axiña, cando retiramos, cando preparamos o roxós, aínda que é moi longo, tarda como 6-8 horas, imos remexendo constantemente no proceso, e logo imos separando pouco a pouco a graxa que vai derreténdose no proceso procedente do touciño e máis de algunhas partes desas carnes que poden ter certo contido de graxa e deses ligamentos ou desas partes máis de nervos, que dan lugar logo que falamos nós ou coñecemos como baña, esa graxa que solidifica branca e dura. Ben, pois esa é unha cristalización, sufrirá unha cristalización en beta. Pois estamos remexendo e logo refriamos a unha temperatura moi baixa, moi axiña.
mentres que noutros casos sofrese unha cristalización de tipo beta prima ou alfa prima, que dará lugar a unha graxa que pode ser semellante ao que ocorre nos torresmos, que non sofre axitación, que está sometida a un tempo de reposo máis longo, é que a temperatura que a refría non ocorre nin tan axiña, nen tan depresa, non? Ben, pois, iso é, en reglas xerais, o que ocorrería a nivel químico, tanto no caso dos roxós como no dos torresmos. Estaremos deixando por aí vídeos de como nós elaboramos os roxós, os torresmos, en calquera dos dous casos son frituras, son rustridos, que tamén poderíase chamar así, nun caso só de touciño, en outro caso de touciño con carnes, as que hai que ir aplicando certa presión, no caso dos roxós, para que adquira unha forma determinada, pois nunha asadeira, nunha forma, ou nunha fonte, un molde, como queira chamalo, para que logo, cando cortemos as fatías ou as rodelas, poidamos facelo de xeito moito máis presentable, moito máis sinxelo. E ata aquí estaría a explicación de científica do que está ocorrendo cando facemos os roxós ou os torresmos. Non quería rematar sen decirvos que no caso no caso dos roxóns, non só observamos esa cristalización en forma beta das graxas, senón tamén observamos como unha parte xelatinosa que queda como pegada ás paredes desa asadeira, desa forma ou dese molde onde os poñemos e lle damos forma ou lle aplicamos unha certa presión. E iso é porque esa carne, tampouco nobre, chea de nervos, de ligamentos que aproveitamos para facer os roxóns xunto con ese coiro que empregamos do touciño, cando se rustre, cando se vai fritando, vai liberando nesa preparación, nesa mestura, parte do seu coláxeno. E ese coláxeno logo favorece esa xelatinización que dá forma a ese friame como tal que son os roxóns. Para rematar, nada, dicirvos unha curiosidade que saiu un artigo no ano 2017 duns investigadores que conseguiron producir mediante unha transxénese dun xen específico, deixo-vos aquí en baixo, nos porcos, que repercute ou que ten lugar ou leva a cabo un papel importante na produción da graxa parda ou a graxa marrón que leva lugar e ten lugar ou que tamén participa no proceso de termorregulación de como tanto o porco como nós como mamíferos nos enfrontamos aos cambios de temperatura, como perdemos calor cando suamos ou non perdemos calor cando temos frío, mantemos a nosa temperatura corporal sempre constante, sempre estable, pois modificándose xen, xeraba máis graxa marrón ou graxa parda e evitaba a formación de graxa branca que atopamos neste tecido adiposo nas partes do touciño, no noso caso do lacón, do xamón nos outros casos, ou do touciño do lombo ou do que nos coñecemos como bacon. E xa vedes, esta é a ciencia que se atopa detrás deste friame, desta preparación que ten lugar en moitas casas, en moitas aldeas, cando ten lugar a matanza. Xa sabedes que o porco aproveitase todo hasta os andares, que é o que di tamén o refraneiro. E nada, ata aquí chegaría o vídeo. Obrigada por chegar ata aquí, polo apoio, pola vosa amizade, pola axuda. Dade a matapiolles para enriba se gustastes do vídeo. Compartide para que chegue o coñecemento a maior número de xente posible. Suscribidevos se ainda non estades suscritos, que xa vedes que aquí tratamos sempre de deixar coñecemento científico das preparacións, das técnicas, e agardamos axiña axiña, ademais de experimentos, das reaccións que ocorren na cociña, e dadlle a campainha ou o sinal por se queres estar ao pendente de as novos vídeos que se irán publicando, senón polas miñas redes sociais que tedes na caixinha de información, sempre haberá lembranciña con algún comentario extra
do vídeo cando será, cando vaya sendo publicado. Así que nada, deixo-vos graciñas, obrigada, bicos, beixiños para todos, se deica lo